As aventuras de Minchi. Mapa, tócache a ti, acaba en pa. Ah, pa, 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 paca. Sí, vale. Veña, cara. Ra, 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 rata. Anda, moi ben. Taco. Co, co. Bo, non me sae ningunha palabra que empece por co. Ai, ti gañas. Para iso és humana, non? Os animais somos menos intelixentes, verdade? Pero tamén che hai animais moi intelixentes, Minchi. Eh? Ai, sí, eu son moi intelixente, de todas as formas. Avísame cando vexas animais xogando ao xadrez. Non se trata de que saiban xogar ao xadrez, pero sí que é verdade que hai animais máis intelixentes ca outros. Investigamos. Sí, investigamos. Ai. Os animais máis intelixentes. A especie máis intelixente é o chimpancé. É como o noso curmán distante do mundo animal. Non credes que nos parecemos un pouco? Outro animal moi intelixente é o golfiño. Se un golfiño está ferido, outro coida del coma se fose un enfermeiro. Os golfiños usan sons, danzas divertidas e saltos espectaculares para comunicarse e chamar así a atención. Ai. Minchi, que fas? Ai, son moi intelixente porque estou bailando como os golfiños. Veña, únete ao meu ritmo. Encantada. Vasnos cantar unha das túas cancións? Sí, vamos! Coma un golfiño ou un chimpancé, pra divertirte eu cantarei. Se os humanos son tan listos, por que pelexan entre eles? Destrúen toda a natureza e axúdanse menos. Pero un golfiño ou un chimpancé, un gatiño ou un bebé son tan boiños e tan inocentes, divertidos e intelixentes. Moi ben, cantade comigo, veña. Coma un golfiño ou un chimpancé, un gatiño ou un bebé. Minchi, como lles rifas aos humanos. É certo que ás veces os adultos non nos portamos ben. Minchi, hoxe demostráchesme que és unha lagarta moi moi intelixente. Seguimos xogando ás palabras encadeadas. Sí. Iamos pola palabra que empeza por co. Co, co, co. Ai! Coma un golfiño ou un chimpancé e un bebé. Deixámoste cantando, vale? Vale. Abur. Coma un golfiño ou un chimpancé, un gatiño.